dicir iso un pouco o que acaban de decir, que foi un obradoiro que durou un ano, pero a verdad que tuvemos a sorte de ter un profesor maravilloso e un grupo de alumnos igual de maravilloso. E fixeron un traballo estupendo, tanto coñecendo Mos, quitando fotos impresionantes, e para rematar esta páxina que é útil, pois tanto para o peregrino como é útil para o mosense, porque ao final o haber incluído os eventos todos e todo o que hai en Mos a nivel cultural e patrimonial, pois a verdade é que é útil para todos. Esperemos que se utilice moito. Vale. Sí, por antes era gente da casa. Que imos a ver hoxe? Hoxe imos a ver o que é o traballo que desenvolveron o alumnado do Obradoiro de Emprego, de deseño gráfico e multimedia. Acompáñanos Xosé, Ana e Iván e, afortunadamente, os que faltan son por motivos de traballo ou de estudos, é dicir, que cumplimos unha boa social de integración neste caso. Imos falar un poquinho do portal. O portal é o portal do Camiño de Santiago, o seu paso por Mos. Entón, en tanto que isto, pois pretende ser unha guía tanto de lugares como de indicacións e consellos ao peregrino. Pero era unha mágoa non aproveitar a oportunidade para presentar todos os atractivos que temos, que acompañan a Mos máis alá do camiño. Entón aproveitamos para facer uns directorios doutros lugares de interese de Mos, tanto no eido histórico, como cultural, como paisaxístico. Este traballo o desenvolveron os alumnos, como dixen antes, e desenvolveron absolutamente todo. Temos que ter en conta que son alumnos que parten sen ningún coñecemento hai 9 meses sobre o tema, sobre deseño, nin sobre programación, e os alumnos son os responsáveis de desenvolver a páxina, do deseño gráfico da imaxe corporativa, que é de Ana Misa, da programación e de tomar todos os rexistros multimedia. Isto quere decir fotografía e vídeo. Tamén, por suposto, do deseño web. Todo é mérito seu. O que se entregaron con moito agrado e felicidade. Pois imos a ver primeiro un vídeo que vai a formar parte tamén este vídeo estaba previsto para a presentación para despois integralo na web. Imos a ver un vídeo que editaron o alumno Sergio Lorenzo con música original de Alex Camiña, tamén un alumno do Obradoiro, é dicir, que sabedes todo o rango de actividades que se desenvolveron no Obradoiro. Este vídeo, que presenta un poquinho a web e a Mos, pois vai a formar parte da web. Más que añadir de lo que ya dijo Diego, que viene siendo que es una página orientada para la ayuda al peregrino, que describe pues la ruta que pasa desde el Camino de Santiago, que pasa por Mos, y pues cuenta con consejos y ayudas para el propio peregrino, y en la cual se intenta pues dar un poco a conocer los puntos de interés de Mos, y bueno, se presenta Mos como un atractivo turístico para el propio peregrino. Después pues, tiene un montón de funcionalidades como ligacións a aplicaciones que pueden ser de un uso muy útil para el peregrino. No sé, ¿Y la experiencia global en el Obradoiro? La experiencia global en el Obradoiro, fantástico, la verdad. Pues nos tocó un profesor genial que nos enseñó un montón y aprendimos un montonazo. Conocimos un montón de Mos, que bueno, que aunque vivimos aquí obviamente no llegas a profundizar culturalmente de esa forma hasta que bueno, tienes esa oportunidad de conocerlo más a fondo. Y claro, con esto de realizar la página web para el Camino de Santiago, pues lo hicimos, la verdad. Culturalmente y todo, pues nos enriquecimos un montón.